A directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro presentou en Vilaxoán aos finalistas da segunda edición dos premios Economía Azul, un galardón que premia os mellores proxectos sustentables dos diferentes grupos de acción local do sector pesqueiro. Queremos premiar unha vez máis o esforzo dos promotores e do sector da pesca, da xente do mar, para que se atreve a presentar estas iniciativas e que son emprendedores dentro da costa galega. Son iniciativas sustentables dentro das zonas de pesca en Galicia. Os proxectos acometen retos dentro do crecemento azul. O principal indicador do programa é a creación de emprego que xa comprometeu 387 postos a tempo completo. Os premios divídense en 5 categorías, unha máis que no 2017. En relación ao 2017 temos creado unha nova categoría relacionada coa economía circular. Así, mantemos as categorías de apoio á pesca costeira artesanal, creación de emprego no sector pesqueiro marítimo, a diversificación e a innovación a nivel local. E engadimos esta nova que sería economía circular. Entre os finalistas atópanse 4 proxectos do GALP da Costa Sostible, 2 do GALP Ría de Arousa e 1 do GALP Ría de Pontevedra. Estes premios teñen 3 obxectivos fundamentais. Un momento, recoñecer aqueles mellores proxectos, aquela xente que empezou a emprender e que ten unhos proxectos que temos que resaltar como os mellores e que teñen unha importancia, non? Por outra parte, tamén motivar aos novos promotores, ten en conta que todavía estes proxectos non teñen unha divulgación total, non son coñecidos e hai que seguir captando novos promotores na zona e que se atrevan a presentar novas iniciativas. E, como non, tamén visibilizar o traballo que están a realizar os grupos locales do sector pesqueiro das distintas zonas e, polo tanto, por en valor esta actividade. A votación para seleccionar o mellor proxecto é pública e pode facerse a través da web galp.xunta.gal a partir do 1 de outubro. As iniciativas premiadas anunciaránse o 25 de outubro nunha gala na Cidade da Cultura de Santiago.